Bueno, boas noites, en fin. Vamos a ir coas noticias doce, vale? Vamos a ir con violencia de xénero. E como xa sabemos, pois hai todos os días, vale? Non hai tantos casos, non temos toda a información, vale? Ou esa gran información que nos proporcionaba pois o perfil de feminicidios.net, pero polo menos pois temos algunha que outra noticia, vale? Bueno, algo subiron, vale, nos din en 2025 100 mulleres foron víctimas de violencia machista según feminicidio.net. Ahora en Andalucía estarán a cargo quenes o negan. En acotación, pois a esa noticia que escoitábamos onte de que Vox iba a acoller pois ese servicio para valorar as víctimas de violencia de xénero en Andalucía, vale? Mentras en Andalucía se produce un aumento inadmisible dos homicidios por violencia de xénero, a solución do presidente Moreno Bonilla é dar a Vox a xestión da xustiza nas unidades integrais contra a violencia de xénero. Bueno, é unha falta de respeto, vale? A protección das víctimas de violencia machista non se negocia. É un contexto donde nos deixamos de lamentar feminicidios, a atención e valoración médica e psicolóxica das víctimas non pode quedar en mans de negacionismo. Vale, pois bueno, é un código QR para recoller firmas, vale? Dende aquí facemos chamamento a calqueira que o mire, precisamente para dar visibilidade a isto, vale? Non se pode deixar a todas estas mulleres en mans de... Ahora esta é a noticia que miramos no día, vale? Un garda civil asesina a súa parella, tamén a xente en Llanes, Asturias. Ampliaremos información. O garda civil disparou a súa parella en proceso de divorcio no cuartel do Instituto Armado donde ambos residían, Llanes, Asturias. Unha muller é asesinada pola súa parella en Murcia. O autor do crimen a fuga. Se trata do segundo feminicidio íntimo cometido hoxe, 5 de agosto. Estamos en alerta terrorismo machista. Vale, vamos a mirar a noticia porque a subiron a televisión española, vale. Bueno, este tamén, o segundo feminicidio do día, vale. En Llanes, Asturias, nuevo caso de violencia de género. Un agente de la Guardia Civil ha matado a su expareja y hace unos minutos hemos confirmado que el agresor también ha muerto. Sergio Pascual. Laura ha sido asesinada hoy en torno a la 1:30 del mediodía en la casa cuartel de la localidad asturiana de Llanes. La agente de la Guardia Civil ha sido presuntamente asesinada por su expareja, también agente de la Benemérita, con el que compartía 3 hijos. El presunto homicida ha huido de la casa cuartel en un tiroteo en el que ha intercambiado disparos con también un compañero de la agente asesinada, un teniente que ha resultado herido en una pierna. El hombre, que se encontraba en proceso de expulsión de la Guardia Civil, tenía también una serie de órdenes en contra de la víctima y había sido investigado por la propia Guardia Civil por casos de violencia machista contra su mujer. El hombre, tras la huida y tras el intercambio de disparos, ha fallecido tras ser capturado y llevado al hospital. A partir de este momento continúan las pesquisas para determinar todo lo referente a este asesinato, a este posible asesinato machista, falta de confirmación oficial aquí en la localidad asturiana. Pois nin sendo Guardia Civil, vale, a propia muller, nin sendo Guardia Civil se salva ninguén, vale, en teoría, vale, vamos a poñelos a entre comillas, porque obviamente esta xente debería ter un sentido, vale, da xustiza moito maior que os dos demais, vale? Para algo se presentan voluntarios precisamente para facer cumplir. Obviamente, pois non é así, vale? Bueno, que dicir, vale? Está en todos lados, non é, creo que non é sorpresa de ninguén saber pois que o machismo precisamente nos ámbitos pois máis o sea, nos ámbitos do que ven sendo de esto, da policía e da Garda Civil, pois tenden a ser incluso pois máis conservadores, vale? Máis conservadores, tenden a tirar a dereita, obviamente non todos, vale? Pero sí hai un gran número, vale? Hai como certa simpatía, vale? Hacia a dereita, tanto a dereita como a extrema dereita. Isto, pois ao final non é sorpresa de ninguén que precisamente hai este tipo de pensamento machista que non pode ser, vale, que unha persoa pois que non está ben da cabeza, que está pasando por un momento no que xa estaba recollido pois que a muller era víctima de violencia de xénero, que ela había maltratado 50.000 veces, que está en proxecto de sair da Garda Civil e que aínda por riba está en trámites de divorcio, pois que esta persoa siga portando un arma, siga sendo pois porque aínda por riba de sumárselle esta tentativa, como se di,
bueno, esta lógica, vale? O sea, esta lógica, buscar ya lógica a todo isto, vale? En que momento, pois esta persoa tiña un arma, portaba un arma, sabendo todo o que se sabía, con todas as denuncias, con todo o proceso de divorcio e todo o que xa se sabía. Bueno, pois, ao final, a xustiza outra vez falla e deixa, pois, neste caso, a muller que se estaba a separar, víctima de todo isto. O machismo sigue matando, o xénero masculino sigue matando as mulleres, vale? E isto é así. O demais son casos aislados, vale? Pode ser, pois, o demais son casos aislados. A norma, pois é esta, vale? Se non son todos os días, son prácticamente casi todas as semanas cando hai un feminicidio, e creo que isto non é normal, vale? Non é normal non involucrarse en todo isto. Ao final, ou nos facemos a idea de que temos que empezar a introducir toda esta dinámica, toda esta forma, vale, de introducir toda a cultura feminista no noso día a día, sobre todo por parte dos homes, ou isto non vai a desaparecer, eso é así. O que hai que facer é empezar a facer entender a esta xente, pois que obviamente esa non teñen dereito a acabar coa vida de ninguén, vale? E moito menos eso, porque ao final é que non hai máis cobarde que o que fixo, vale? Aparte que si se intentou dar a fuga, que si disparos contra os demais, é que é terrible, vale? Polo tanto, xa vamos con dous, vale? Con dúas noticias, o sea, dous asesinatos machistas no que vai de día. Unha muller de 44 anos morreu na tarde deste mércores nun centro comercial de Murcia, coitelada presuntamente pola súa parella, que se deu a fuga e este está en búsqueda pola Policía Nacional. Según ha sabido Radio Televisión Española, os agentes da Policía Nacional se desplazaron ao lugar dos feitos tras recibir unha chamada sobre as 5:30 que alertaban do hallazgo do corpo da muller na trastienda dun negocio no centro comercial Carrefour Infante. Han procedido a acordonar a protexer a zona. O traballador que a encontrou avisou rapidamente ás forzas de seguridade pola apariencia de tratarse dunha morte violenta. Que tal? Buenas noches. A ver, vamos a escoitar este anaquiño que teñen aquí de Radio Nacional de España, a ver se amplía un pouco a información. Pues empezamos en Murcia, donde se investiga como violencia de género la muerte de una mujer de 44 años cuyo cuerpo se ha encontrado esta tarde en la trastienda de un establecimiento en un centro comercial. Patricia Hidalgo, detalles, buenas noches. Los hechos están siendo investigados como un presunto caso de violencia de género. Sobre las 5 de la tarde, la sala del 091 de la Policía Nacional ha recibido una llamada desde un centro comercial de la ciudad de Murcia en la que se informaba de la presencia de una mujer fallecida con signos de violencia. Los agentes que se desplazaron de inmediato al lugar confirmaron los hechos y procedieron a acordonar y proteger la zona. El presunto autor de los hechos está siendo buscado. La investigación está siendo desarrollada de forma coordinada por el Grupo de Homicidios y la Unidad de Atención a la Familia y Mujer, con el apoyo de la Brigada Provincial de Policía Científica de la Policía Nacional. Gracias, Patricia. Si se confirma este caso y el de Asturias, la Guardia Civil asesinada esta mañana, serían 35 las víctimas de violencia machista en lo que llevamos de año. Recordamos, el 016 es el número de atención a las víctimas de este tipo de violencia. Es gratuito, no deja rastro en la factura. También a su disposición para denunciar la aplicación móvil Alercops. Bueno, pois isto é o que se sabe. Aparte está subido das 10 da noite, son as 11 menos cuarto. Pois isto é o que está, vale? Isto é a realidade doce, 2 feminicidios nun solo día e seguimos, vale? Ainda haberá xente que se pense, vale, que isto é cousa das mulleres, vale? Que os homes non se teñen que involucrar, que hai que deixar as mulleres loitar, cando a realidade é que son os homes os que as están matando, vale? Son nunca mellor dito, vale? Sobre todo no caso da violencia de xénero, de violencia na parella, teñen o enemigo na casa, vale? Por moitos deles, o último, o sea, o peor dos seus erros de todas estas mulleres, moitas veces, case todas as mulleres asesinadas, foi confiar, vale? En homes que poden chegar a isto, vale? Acabar, pois, nun segundo coa vida de mulleres, vale? Totalmente inocentes, que non teñen absolutamente nada que ver, pois, con isto, vale? E ao final, o lamento dos amigos de Laura, a Garda Civil asesinada polo seu marido en Asturias. A matou por ser feliz e facer a súa vida. Nai de 3 fillos, a xente madrileña estaba plenamente integrada na vida social e deportiva do concello, donde se involucraba en todo,
había que facer 300 bocadillos, ali estaba na primeira, nunca fallaba. Un veciño a que axudou cando o seu irmán se quitou a vida en momentos moi difíciles para a familia, foi a que estuvo comigo con miña nai. Asesina a súa muller no seu taller da zapatería dun centro comercial de Murcia e logra fuxir. O home, o que busca o policía, tiña en vigor unha orden que lle prohibía comunicarse coa víctima, que foi hallada co cuello co pescozo cortado. Un individuo de 38 anos de idade ha matado a súa muller e deixado o cadáver no interior da tenda do taller de zapatería no que el traballaba, ubicada no interior do centro comercial de Murcia, en concreto no Carrefour Infante. Confirman fontes policiais. O home, o zapateiro, habría logrado escapar tras o crimen. A policía, que investiga o caso como un asesinato machista, está no a buscar. O escenario, un establecemento ubicado prácticamente enfrente das caixas, entre unha administración de lotería e unha tenda de telefonía, no cual se arregla calzado, se copian chaves. Minutos antes das 5:30 da tarde, saltaba a alarma. Un vigilante de seguridade foi requerido por un traballador que lle dixo que había recibido un mensaxe do sospeitoso no que poñía que non se acercase ao negocio, porque había matado a súa muller e estaba o corpo ali. Ao abrir o comercio, efectivamente, este empleado descubriu o cadáver de Gloria. Un corte no pescozo, según as mesmas fontes, a víctima presentaba unha ferida no cuello. Habría morto, según a primeira inspección ocular, degollada. Ao lugar se mobilizaron agentes de Policía Nacional, así como sanitarios e unha ambulancia, que só poderon confirmar o deceso. Alertouse os profesionais da Brigada da Policía Científica, o Grupo de Homicidios da Policía Nacional e a Unidade de Atención Familiar á Muller, o Forense e a Autoridade Xudicial da Guardia. A policía acordonou a zona mentres os profesionais traballaban para recabar vestixios do interior do comercio, sobre o que lucía un cartel no que poñía super rápido. Axentes uniformados custodiaban a entrada ao comercio, onde ás 8:30 da tarde se produxo un levantamento do cadáver. Os restos mortais foron trasladados ao Instituto de Medicina Legal de Murcia para que a autopsia confirme a causa da morte. O sospeitoso do asesinato estaría plenamente identificado. Sería Juan Bautista, a parella da víctima, un varón que tiña en vigor unha orden de prohibición de comunicación coa víctima, coa que tiña unha filla de 5 anos. A policía comprobou que a menor se encontra en bo estado e se halla o cuidado dun familiar. A medida que a prohibición en cuestión xa era firme, foi dictada por un xulgado de Murcia, entrou en vigor en abril deste ano e finalizaba en agosto de 2027. A orden impedía comunicarse con Gloria por calquer medio. A localización e detención do individuo se convertiu en prioridade. As distintas policías locais da rexión recibiron o aviso do sucedido e o nome do sospeitoso, así como a matrícula do vehículo no que podría desplazarse, para que o tivesen en conta por si o ven. Clientes do centro comercial se alarmaron ante a presencia policial e se preguntaban que había pasado. Ha matado a súa muller e cerrado a porta e se ha ido, contou a opinión un loteiro da zona, que añadeu que ao chegar o compañeiro de traballo se encontrou o pastel. Mentras tanto, a vida no centro comercial continuaba, as caixas seguían funcionando e os clientes seguían comprando. Que ha pasado? Se preguntaban ao ver o despliegue policial, así como de medios de comunicación. A maioría dos presentes non sabía que se había cometido un asesinato apenas uns metros máis alá de onde eles salvaban. Algúns dos que coñecían o presunto homicida, traballadores do centro comercial, non se podían creer o ocurrido. Un deles explicou a este periódico que Juan Bautista había estado tempo de baixa por depresión, pero que decidiu coller o alta por estar ocupado para despexar, que seguramente non recibiu pois a atención psicolóxica necesaria, vale? Pois isto é gravísimo, o sea, ao final é un cortarlle o pescozo a túa muller, a túas muller, é brutal, vale? E ao final ti pensas, bueno, facéndolle isto a muller, en realidade debería sair unha sentencia que dentro duns anos o deixe libre, ou si debería pasar xa o resto da súa vida precisamente por haberlle quitado a vida a alguén. Pois eu creo que hai certas cousas pois que este tipo de persoas non merecen absolutamente. Mira, o home, o Garda Civil, tiña retirada a arma reglamentaria no exercicio das súas funcións, polo que sustraso a pistola dun compañeiro para cometer agresión. A orden de alonsamento, que había pesado sobre o respecto á súa exmuller, estaba desactivada desde decembro de 2025, según a comunicado Garda Civil. O agresor se encontraba destinado no servicio cinolóxico da Comandancia de Zamora, mentras que a víctima traballaba no cuartel Llanis. O grave suceso se produxo este mediodía en torno a 1:30 nas dependencias da Guardia Civil de Llanes, Damaso F.S. Irrumpiu
no cuartel e disparou contra a súa muller, Laura C.V., de 50 anos, coa que se había divorciado tempo atrás. A muller faleceu como consecuencia dos disparos. Tamén resultou ferido grave un tenente destinado en Ribadesella que tratou de protexer a víctima e acudiu no seu auxilio en canto se percatou de que estaba sucedendo. O tiroteo adelantou pola Nova España, xenerou unha gran alarma. Durante a súa huída, o agresor abriu lume contra os efectivos que se encontraban nas dependencias policiais. Os agentes repeleron a agresión e como consecuencia do intercambio de disparos o home quedou ferido moi grave. Os sanitarios desplazados hasta o lugar nunha UBI móvil intentaron salvarlle a vida, pero finalmente faleceu. Os oficiais informaron durante a tarde de que a víctima figuraba no sistema de seguimento integral dos casos de violencia de xénero Biogen. O agresor había sido condenado por violencia machista contra a súa exmuller, aínda que a orden de aloxamento está desactivada dende decembro de 2025. Deixan 3 fillos, orfos, vale? Isto son as consecuencias tamén. Pouco se fala de que, o sea, non se fala tanto ao final de todos estos fillos que quedan orfos precisamente por culpa da violencia. A víctima era natural de Madrid, aínda que levaba moitos anos residindo en Llanes, donde era moi coñecida e querida. Hasta o cuartel se desplazaron agentes da Policía Judicial da Guardia Civil para esclarecer as circunstancias do crime, además dos servicios sanitarios encargados de atender os feridos. O subteniente Ribadesella resultou ferido polo menos outro axente. Os investigadores da Benemérita inspeccionaron durante a tarde das instalacións do cuartel e os seus arredores xunto ao xuez da Guardia encargado tamén de autorizar o levantamento dos cadáveres. A investigación deberá determinar con precisión como se apoderou o agresor do arma do outro axente e reconstruir a secuencia do tiroteo. O asesinato e posterior intercambio de disparos han suposto un duro golpe para os integrantes da Garda Civil en Asturias que apenas podían asimilar o sucedido. Garda Civil galego. E despois, vale, poñemos pois o foco, vale, botamos a culpa a xente que ven de fora, vale, de outros países como se fosen máis criminais. E ao final, pois mira, un Garda Civil que se adentra no propio cuartel e abre lume contra outra Guardia Civil. Por lo tanto, ao final, os maiores enemigos son eles mesmos, vale? Os propios machistas, os propios ola de indignación en Perú por unha agresión sexual contra unha cantante de cumbia. Os vídeos nos que a intérprete Naldi Saldaña aparece sendo sometida a tocamentos polo director musical da orquesta de Belaluz han escandalizado a poboación peruana. A Fiscalía investiga o caso. Bueno, aparte él era director da orquesta, o sea que sempre utilizan, vale, esta posición de superioridade para aproveitarse das víctimas, vale, que moitas veces, pois, por medo a perder o traballo ou que sexa, pois, pasan este tipo. Estas son as noticias 12, vale, en torno a violencia. Un lle corta o pescozo no posto de traballo, e outro decide entrar no cuartel e abrirse a ti. Por tanto, ao final, en fin, máis a nada do deseo, o Mediterráneo baixo presión. Durante milenios, o Mediterráneo ha conectado povos, culturas e economías. Hoxe, o mar que serviu de escenario ás aventuras de Ulises se enfrenta aos seus propios monstruos: contaminación, calentamento, pérdida de biodiversidade e unha crecente presión sobre ecosistemas dos que dependen millóns de persoas. O neno podría impulsar a 49 millóns de persoas hacia o fame aguda. O impacto do neno non termina cando cesan as chuvias ou as sequías. Os seus efectos poden prolongarse durante meses ou reducir cosechas, encarecer os alimentos e debilitar os medios de vida de familias que xa afrontan pobreza, conflitos e crisis económicas. E isto, polo que sexa, son as noticias 12, vale? Aquí non están facendo pois como ese resumen que nos din pois as noticias do luns. Non hai, o último que hai son as do venres. Por lo tanto, hoy conversamos con Macarena. Vale, vamos a ir cos vídeos de Spanish Revolution, ¿vale? ¡Sal de ahí! ¡Sal de ahí! El mundo sigue ardiendo y
y en España ya son más de 200.000 hectáreas quemadas. La superficie afectada multiplica por más de 5 las cifras registradas en las mismas fechas de 2025. Sal de ahí que los ha quemado enteros de copa, los ha quemado enteros, macho. Las imágenes pueden suscitar emociones diversas: rabia, impotencia, dolor, angustia, pero hay algo que no deberíamos sentir: sorpresa. Porque la ciencia lleva décadas advirtiéndolo. El cambio climático desata megaincendios demoledores. El riesgo extremo de incendios en el Mediterráneo aumentará hasta un 64% con un calentamiento de 2 grados Celsius. Si hoy presenciamos esta devastación, ¿puedes imaginar qué nos espera dentro de 10 años? Los fanáticos ecologistas están impidiendo que nuestros montes estén limpios en invierno, que es cuando hay que hacerlo. Y mientras el mundo arde, la clase política hace lo que mejor sabe: acusar a otros, desviar la atención y hacer promesas que nunca se cumplen. Porque cuando las llamas llaman a nuestra puerta, nada mejor que mirar hacia otro lado y usar el comodín del abandono rural, los ecologetas o la Agenda 2030. Y mientras los políticos distraen, los padrinos nacionales del caos climático siguen fomentando el capitalismo fósil y bloqueando la transición ecológica para seguir acumulando millones en beneficios. Sí, hablamos de empresas como Repsol, Endesa o Naturgy, cuyos intereses económicos se defienden con más ahínco en el Congreso que el futuro de todos los españoles. No podemos permitirlo más, porque los incendios se prenden en despachos donde se prioriza el extractivismo capitalista de las energías fósiles y el gasto militar. El gobierno vuelve a sacar la emergencia nacional del cajón, pero reaccionar ya no basta. Ya hemos perdido décadas por la inacción y es hora de alinearse con la evidencia científica hacia un modelo de suficiencia, reduciendo emisiones al mismo tiempo que se asegura el bienestar de toda la sociedad. La única respuesta a la crisis climática no puede ser otra que una ciudadanía activa y organizada capaz de disputar el relato y las decisiones políticas. El dilema es claro: o impulsamos una transición ecosocial justa con voluntad popular, o el sistema nos arrastra hacia la aceleración de las crisis sistémicas y al colapso civilizatorio. ¿Repensamos de una vez el sistema? Pois pouco máis hai que decir, vale, creo que dixeron todo claro, creo que xa habíamos visto onte, pero isto se pode poñer prácticamente todos os días, porque a realidade é a xente non vai a plenamente, todo o mundo se pensa que é o máis listo, vale. ¿Has visto estas imágenes en televisión? ¿A que no? Son 112 ataúdes recorriendo Gaza. 40 pertenecían a niños. Llevaban casi 3 años enterrados bajo los escombros de 3 edificios residenciales bombardeados por Israel mientras sus familias dormían. Aquel ataque mató a 308 personas. Pudieron recuperar y enterrar a 112, uno de los mayores funerales colectivos de este genocidio. Y seguirás sin ver esto en la televisión o en las portadas de los periódicos. Los grandes medios saben perfectamente lo que ocurre. Reciben las imágenes, conocen las cifras y tienen nombres, testimonios y pruebas. Pero han decidido que estas vidas no merecen atención, que mostrar demasiados ataúdes palestinos puede incomodar a gobiernos, anunciantes y aliados. Los grandes medios también están de luto. Han enterrado definitivamente al periodismo para abrazar el poder. No son más que gabinetes de propaganda de los ricos y poderosos. Y la prueba definitiva es que Gaza sigue siendo una inmensa fosa llena de cadáveres bajo las ruinas. Mientras ellos limpian el escenario, esconden al verdugo y convierten el genocidio en ruido de fondo. Lo estamos viendo en directo y seguimos fingiendo que apartar la mirada nos convierte en inocentes. Creo que me quedan poucas formas de dicir o que xa levo dicindo dende que empezamos o canal, vale? Que a realidade que vive Gaza, que vive Palestina, como, vale, son capaces, pois, tantos os gobernos, os medios de comunicación, de intentar, vale, separar, de intentar normalizar isto, vale? Hasta o punto de non manter o día, pois, este tipo de, polo que sexa. Hasta o punto de que utilicen precisamente ese tipo de artimañas para enganar a sociedade e facer que non se involucren, vale? Ao final o que queren tamén hai que pensar que
que intentan reprimir todas as manifestacións contra isto. Eso pois é unha forma tamén de avisar, vale? De dicir pois que van a encontrar represión. De feito, o Partido Socialista, a pesar de mostrarse totalmente a favor do movemento palestino, podemos mirar como utiliza os métodos de represión por parte da policía brutais, vale? Apaleamentos, etcétera, etcétera. Isto, pois, obviamente, ten unha repercusión, xa non só por eso, ao final hai unha serie de cadenas, vale? Hai unha cadena dende todos os puntos se intenta normalizar esta situación, vale? Temos tan normalizada esta situación que pode haber 2 xenocidios ahora mismo en marcha, non escoitar na televisión absolutamente nada de ningún durante todos os días. La extrema derecha está ganando. Por fin vamos a avanzar. El avance. Un presidente declarado responsable de abuso sexual en Estados Unidos, un presidente cuya empresa familiar apareció en cargamentos de cocaína en Ecuador, un abogado de paramilitares, mafiosos y corruptos en Colombia, un presidente que recorta derechos en Argentina y llevó a la ruina a su pueblo, un ultraconservador pinochetista hijo de un nazi en Chile, un gobernante en plena deriva autoritaria en El Salvador, la heredera política de un condenado por crímenes de lesa humanidad en Perú, un presidente investigado por malversación y blanqueo en Honduras, una primera ministra fan de Mussolini en Italia o un primer ministro genocida sobre el que pesa una orden de arresto de la Corte Penal Internacional. Luego dirán que nadie lo vio venir. Bueno, creo que queda claro, vale, dalles absolutamente igual os cargos que haya en riba de cada un destes mandatarios, sempre cando lle sigan o xogo as multinacionais, os empresarios, sigan este xogo da extrema dereita, e dá absolutamente igual o que fixeran, vale, da igual que este levando a cabo un xenocidio, dá igual que estén provocando, como en Argentina, a fame, a morte de non sei cantos cidadáns, a pobreza de non sei cantos cidadáns, e todo para que uns pouquiños se enriquezcan a costa de estos, vale? Porque ao final podemos ver que non teñen absolutamente ningún respeto pola poboación, e non pode chegar ao poder alguén que simplemente se comporta como un psicópata, vale? E da igual violencia de xénero imputado nos casos, no maior caso que se sepa de pederastia infantil como por parte dun grupo de poder moi amplio, etcétera, etcétera, vale? Non me importa, o único que importa aí son os cartos, o único que importa aí son as influencias, vale? Mentras lle sigas o xogo Estados Unidos, neste caso Donald Trump neste momento, pois todo vai a ir ben, vale? Por tanto, hai unha serie de accións que hai que tomar, que hai que facer, vale? Nas calles para mandar unha serie de mensaxes, vale? Hai que empezar a mobilizarse, a sociedade debería empezar a darse conta, pero non estaríamos nesta tesitura se non fose real que a xente está empezando a creer a estes lobos que pende Corneiro, vale? Por tanto, como xa dicíamos, unha sociedade que cada X tempo se deixa lobotomizar, vale? A lobotomizan mediante diferentes artimañas precisamente para implantar este modelo fascista, vale? Cada X generacións. O modelo fascista chega máis descaradamente que nunca, máis agresivo que nunca, unha serie de mensaxes violentos que fomentan o odio, que fomentan a desigualdade, que fomentan pois todo o contrario que implica o avance social e consiguen, vale? Chega sobre todo a esta gran parte da sociedade que todavía é inculta e non ten, vale, esta educación, non recibiu pois esta formación, vale, no que ven sendo no respeto hacia os demais. E se pensan pois que con esa, como se di, actualización xa desfasada, por dicilo de alguna forma, pois poden seguir vivindo no pleno siglo XXI e poden seguir combatindo o fascismo como se facía antes. Non, vale, o que fai falta é implicarse de verdade, empezar a formarse en como actúa a dereita, como actúa a extrema dereita e poñelo en práctica, vale? Nos están pedindo, a sociedade se lle está exixindo pois máis involucración, vale? Pero non só por parte da cidadanía, que tamén, porque ao final van a acabar colocando no goberno nos postos de poder a xente
que vai a destruir todos os logros e lle vai a facer a vida imposible os que menos teñen, por tanto a súa vida vai ser moitísimo máis difícil, por non falar de todo o dano que poden facer internacionalmente a outros países tamén. Como podemos ver no caso de Estados Unidos, ao final todo ese dano que está facendo Donald Trump apoiando descaradamente a poboación israelí, consecuencia tamén de todo ese, de haber votado e colocado aí nas institucións a este home, que agora non quere salir e non é capaz de recoñecer pois que obviamente se lle escapan todo o que está pasando, como está funcionando o mundo agora, está totalmente desfasado de todo isto. O que intenta pois é mediante a violencia leválo hacia o que él pensa que de como debería funcionar, vale? Ao final, pois como esta xente son os que manexan os cartos, os que teñen todo o poder, tráfico de influencias máis importante, etcétera, etcétera, pois acaban impoñendo a súa mediante a extorsión, mediante a violencia, acaban impoñendo pois o seu mandato. O problema de todo isto é unha sociedade inculta e ignorante pois que permite que entre o que ven sendo a democracia e ideoloxía algo tan sagrado como as institucións que nos gobernan se metan esta xente, vale? Que permitan o paso e que permita que das institucións fagan todo ese dano, que dende as institucións nos fagan todo ese dano este tipo de persoas, vale? Toda esta cúpula, vale? Por lo tanto, a sociedade inculta e ignorante é responsable, vale? É responsable directa tamén por non formarse, por non darlle a importancia que de verdade ten todo isto, vale? Eu non me vou a cansar de dicir, eu xa dixen do primeiro momento, a mí me da igual, isto non é para facer cartos, isto simplemente é unha forma de, a min gustame facelo, é unha forma que teño eu tamén pois de ir mellorando, etcétera, etcétera, de visibilizar todo isto, vale? É a miña forma de contribuir, por así decilo, eu non teño pelos na lengua no momento, o sea, xa o digo, no momento de sinalar esta sociedade ignorante, inculta, que non é capaz de recoñecer pois os seus erros, vale? E que vai a seguir, e vai a seguir, e vai a seguir, e lles dá absolutamente igual, non van a aceptar nada do que se lles diga, senón todo o contrario, vale? Necesitamos este tipo de acciones. Par contre, les enfants de Gaza que vous avez contribué à affamer et à tuer. Un activista se plantó ante Ignacio Cassis, ministro de Exteriores de Suiza, y le lanzó públicamente las preguntas que tantos dirigentes europeos llevan años esquivando. Le génocide que vous contribuez à armer avec vos alliés en Israël. Je crois que c'est pas le jour. Il y a 22 000 ans. Oui, non, c'est jamais le jour et l'heure d'un génocide. Rappelez-moi combien de bébés ont été décapités en Israël. C'est pas une guerre, c'est un génocide, monsieur Cassis. Vous allez tôt ou tard devoir assumer votre responsabilité et votre compromission avec l'État d'Israël qui est un État génocidaire. Vous, ce que vous êtes en train de faire en tendant la main à Benjamin Netanyahu, c'est de la complicité de génocide. Vous payerez un jour ou l'autre pour ce crime. Vous n'avez jamais le doute, monsieur, que vous pensez des choses qui ne sont pas justes? J'ai beaucoup de doutes, monsieur. Vous êtes un médecin. Vous voyez que je vous montre des images des enfants qui sont déchiquetés dans les hôpitaux. Monsieur, on veut faire l'apéro maintenant. Ah oui, l'apéro, c'est plus important que le génocide, monsieur. Cassis ya ha sido denunciado ante la Corte Penal Internacional por 25 abogados suizos, sí, pero hay que señalarles en público, romper su comodidad y obligarles a escuchar los nombres y las cifras que intentan esconder detrás de discursos diplomáticos. La responsabilidad penal tendrá que determinarla la justicia. La responsabilidad política y moral lleva demasiado tiempo expuesta ante todo el mundo. No podemos seguir esperando. Bueno, por moi pouco que pareza, presentarse diante desta xente, vale, que ao final son os responsables directos de tomar as decisións de seguir blanqueando o xenocidio en Gaza, pois parece que non, pero fai, vale? Fai para visibilizar a realidade de todo isto, porque ao final eles sempre saen diante das cámaras vendendo o ben que o fan e nunca van a falar pois de todo o que están a facer por detrás e todo o que están a consentir, vale? Obviamente os responsables de todos os países, das institucións, son responsables directos de todo o que está pasando, como ben dicía o anterior informe da relatora da ONU para os territorios palestinos ocupados. Ayuso defende que o ático comprado pola Comunidade de Madrid non era para uso personal, sería moi pouco intelixente. Non eran 4 millóns, vale, eran 6,3 millóns de euros. Sería moi pouco intelixente. Que la comunidad va a vender. No sé si nos puede confirmar que el precio de compra fueron... Bueno, no creo que solo resulta de Borrera, pero bueno. Esos 6,3 millones...
También si se ha pagado una comisión a la inmobiliaria con dinero público. Bueno, en resumen, ela di que obviamente non ten absolutamente nada que ver, que só leva outro departamento que compra e vende, etc. A xusticia marroquí procesa 52 persoas pola súa presunta implicación nos cruces irregulares de migrantes a Ceuta. A xusticia marroquí, os miles de marroquíes han cruzado a maneira ilegal as cidades españolas de Ceuta e Melilla, según informa a Asociación de Dereitos Humanos de Marroquí. E ha podido confirmar Radio Televisión Española. A selección da AMDH de Nádor afirma que nun comunicado que 11 xóvenes han sido postos a disposición da Sala Penal do Tribunal de Apelación de Nádor. Outras 41, entre elas 2 menores, han sido presentados ante o Tribunal de Primeira Instancia de dita cidade. Os 52 encontras en prisión preventiva, algúns procesados por delito de carácter criminal. Vale, vamos a ver. En Ceuta, los forenses siguen trabajando para identificar a los 76 cadáveres recuperados. La ONG Caminando Fronteras asegura que en Marruecos han muerto al menos 63 personas. Allí empieza a haber también detenciones y procesamientos a varias personas por la entrada masiva de más de 70.000 personas el jueves. Sí, ya ha habido detenidos. Según la Asociación de Derechos Humanos marroquí, hay al menos 50 detenciones relacionadas con esa entrada masiva irregular, detenciones por diferentes delitos. La prensa local de Tetuán, que está a media hora de aquí de Castillejos, concreta un poco más. Dice que la Fiscalía ha abierto 25 procedimientos relacionados con la presunta organización de cruces irregulares a territorio español. En cuanto al número de víctimas mortales, Marruecos mantiene esa cifra de 11 fallecidos en sus aguas, mientras que la ONG Caminando Fronteras dice haber hecho un trabajo sobre el terreno, que ha visitado hospitales y ha acompañado a familiares de desaparecidos. Dice que la cifra sería de más de 60 personas. Bueno, pois parece ser que se en algún momento foi algo, como se di, que foi premeditado por parte da monarquía marroquí, pois non o vamos a saber, porque vaite a saber se non están collendo ahora cabezas de turco, sobre todo tendo en conta o pouco respeto que teñen sobre a vida das persoas ali en Marrocos, e se non o están facendo precisamente para intentar lavarse as mans e dicir, pois foron eles, estamos facendo isto, estamos levando a cabo. Por lo tanto, se hubo implicación por parte da monarquía marroquí, creo que non nin o sabemos, nin o vamos a saber. Estados Unidos non ha autorizado a transferencia de Ceuta e Melilla a Marrocos. O PP matiza o seu discurso e se abre a un reparto de menores chegados a Ceuta. Susto, ben dotado e planificado. Ayuso contra Ayuso. Ayuso contra Ayuso. Como ha cambiado o seu discurso sobre o ático da Comunidade de Madrid nunha semana. A líder madrileña justificou a necesidade do inmueble para levar a cabo reunións durante as obras da sede de na Porta do Sol, pero agora sostén que o mellor dese primer minuto é vender, o mellor dende o primeiro minuto é vendelo. Ayuso defende que o ático comprado pola Comunidade de Madrid non era para uso personal. Vale, a ver, vamos a mirar vamos a mirar isto porque igual pois nos axuda a esclarecer. Temporalmente. A mí, el buscar un lugar donde temporalmente se puedan recibir reuniones institucionales, donde, por cierto, estará la propia prensa y lo podrá ver, me parece que es lo suyo. Si hubiera sido un palacete, pues dirían que es un palacete. Si se hubiera sido una casa de un tamaño, pues dirían lo que fuera. También les digo que no sé cómo lo vamos a organizar. No sé si yo me quedaré vete preparando, consejero, porque no sé si me quedaré en la Consejería de Presidencia o en la de Transportes, que es muy grande, y es el consejero el que se va para allá, no lo sé. También sé que se está reestructurando los inmuebles en la Comunidad de Madrid y que esto tenemos una agencia que se dedica a estas cosas. No obstante, ya les digo, no voy a tener residencia oficial como tantos ministros ni como tantos presidentes de otras comunidades autónomas. Quizás me hubiera evitado muchas campañas de desprestigio si lo hubiera hecho desde el principio, pero bueno, estos son temas que hoy no competen, no como que tengo el sueldo congelado, esas cosas, pero estamos a otra historia, que es intentar, yo creo, buscar el desprestigio, porque elegir justo este momento y contado de esta manera, pues quizás, no sé si busca enfrentarme, insisto, a gente que lo está pasando muy mal en estos días, pero ya les digo que tengo otras prioridades y no son las mías. Y sé que todo aquello que ahora mismo no es necesario, pues se pone a la venta. En este caso, creo que lo mejor es, desde el primer minuto, dejarlo ahí, venderlo y aprovechar tanto ese recurso como el de los inmuebles de Gran Vía, para destinarlo en este momento a una necesidad como es esta. Y creo que no se entendería que se gastara o se empleara en otra cuestión, teniendo una necesidad como la que tenemos. Entonces, ese es el motivo por el que tomamos esa decisión. También les digo que he visto ahí la intención de mezclar
dónde vivo, con dónde vamos a trabajar en estos meses, tema que todavía no lo sabemos, porque las obras empezarán en otoño, todavía no tenemos entonces pensado qué se hará. Ahora, polo que sexa, decide pois que igual é mellor vender. Os argumentos que utilizou aí unha semana a presidenta da Comunidade de Madrid, Isabel Díaz Ayuso, para defender a compra dun ático de luxo en Chamberí por parte da comunidade, xa quedan moi poucos. Se en aquel momento justificou que era necesario para levar a cabo reunións durante as obras na sede do Executivo na Porta do Sol, agora ha pasado a defender a pertinencia de vendelo e asegurar que non se entendería que o diñeiro se dedicara a outra cosa que non sea a reconstrucción dos incendios. O mellor dende o primeiro minuto vendelo. 21 de xullo, a dirixente madrileña defendeu a compra do inmoble para mudanza temporal por unha reforma integral da sede da Porta do Sol por daños estruturais. Buscar un lugar onde temporalmente se poidan recibir reunións, me parece que é o seu, insistiu e marcou a polémica na existencia dunha campaña de desprestixio dos medios de comunicación na súa contra. Están a ver se me botan a xente encima. Hoxe, en cambio, Ayuso ha defendido que dentro do seu goberno cada vez hai menos gasto público e menos organismo, e todo aquilo que ahora mesmo non é necesario se pon a venta. En este caso, creo que o mellor é desde o primeiro minuto deixalo aí, vendelo e aproveitar tanto ese recurso como dos inmobles para de Gran Vía, outra propiedade planificada de Planifica Madrid á venta, para destinalo neste momento a unha necesidade como é. Creo que non se entendería que se gastara ou empleara en outra cuestión. Ese é o motivo polo que tomamos esa decisión. O que non é aclarado onde traballarán finalmente, dado que as obras da sede presidencial comezan, según a baronesa do PP, en outono. Tampouco se ha referido ás dificultades de Planifica Madrid para enaxenar o inmoble moito máis grande que teñen na Gran Vía, a 10 minutos a pé da Porta do Sol. Se ha mencionado de forma velada a venta da vivenda na que convive coa súa porella Alberto González Amador por máis do doble do precio polo que o comprou en 2022, cando xa mantiña unha relación coa dirixente madrileña. Entendo que se hilen puntos porque se han dado dúas circunstancias á vez e sonan moi ben para intentar facer dano. Sería moi pouco inteligente que a estas alturas da miña vida política a Comunidade de Madrid me buscaran unha casa da que ademais non me podo esconder. Unha semana despois non sabe nada a compra. Esta semana, na semana que ha pasado entre a súa primeira comparecencia deste mércoles, Ayuso non ha podido recabar datos da compra que, según ha publicado o País e a Sexta, supuso o pago de 6,3 millóns. Hai 7 días se queixaba de que non se contase todo o que ha vendido por parte de Planifica Madrid para comprar este ou outros inmobles. Me consta que ha habido venta de outros moitos. Diso tamén defendeu que non lle compete a ela dar as explicacións polo uso das oficinas e a compra dun ático porque non era unha vivenda para uso personal. Eu non conto o que compra ou vende Planifica Madrid. E hoxe, pois di que non ten a menor idea, vale? Nos 7 días de goteo constante dos novos detalles da operación en medios de comunicación, a presidenta de Madrid non se ha interesado na letra pequena da compra, ou polo menos eso é o que ha dicho hoxe públicamente. Teñolles que remitir a Consellería de Presidencia porque é quen ten non só a información detallada, sino os canles de comunicación a tal efecto. A empresa pública que adquiriu o inmoble, Planifica Madrid, depende da Presidencia, pero desde este organismo non ofrece o expediente da compra. Ayuso tampouco ha aclarado por que se adquiriu un inmoble que só ten licencia para uso residencial. Bueno, o que está claro é que non hai transparencia, vale, neste tipo de casos. Se fora algo, pois, que non houbera nada que esconder, pois recabaría información, porque obviamente ela como presidenta da Comunidade de Madrid ten as competencias para poder solicitar esa información e presentala públicamente, e obviamente pois non a está presentando. Se quere, ela ven a dicir pois que quere normalizar esa compra, quere facelo como que é normal, etcétera, etcétera. A empresa pública do ático só comprou 2 inmobles nos últimos exercicios, pero Ayuso di que o fai todo. Pois eso, vale, que ao final cóllese antes pois un mentiroso que un coma. Vamos a ver este. Casablanca en vez de Madrid o Barcelona es el movimiento de Infantino para hacerse con los apoyos de las federaciones africanas de cara a las elecciones del próximo año, según el rotativo británico.
Una propuesta que llega en un momento crítico para el presidente de la FIFA, obligado a dar marcha atrás a su plan de privatizar una parte del Mundial con la UEFA como principal opositora. Infantino ha encontrado en Marruecos a uno de sus principales aliados, presente la semana pasada en el aniversario de coronación de Mohamed VI. La Federación Marroquí le mostró su apoyo tras la propuesta de privatización y Rabat ha acogido la reunión de urgencia convocada por el presidente en plena crisis. Sede FIFA desde el año pasado y escenario en el que habría propuesto a Marruecos albergar la final. Bueno, aquí dice, según The Times, a oferta de Infantino busca apoio tras o seu fallido proxecto de venta de accións do Mundial. É falso e engañoso que Infantino haya prometido en relación coa sede da final, responde a FIFA, como di The Times. Pero bueno, poden cambiar de opinión en calquer momento, eso está claro. Un muerto y varios feridos graves tras explotar un tanque de combustible en Canarias. Vamos en directo hasta Salinetas. Naira Aguado, ¿qué nos puedes contar? Hola, buenas tardes. Así es, la propia empresa DISA nos ha confirmado que se estaban realizando trabajos de mantenimiento en este tanque, en este depósito de combustible que estaba fuera de uso. De momento, un fallecido y varios heridos, algunos de ellos de gravedad. Es el primer balance de esta explosión. En torno a las 12:10 de la mañana comenzaban a registrarse las primeras llamadas en el servicio de emergencias. A partir de ahí llegaron hasta aquí 2 ambulancias medicalizadas, una ambulancia sanitarizada y un vehículo de intervención rápida del Servicio de Urgencias Canarios, además de Policía Local, Policía Nacional y el Consorcio de Bomberos, que ahora deberá determinar las causas de esta explosión. Naira, son momentos de confusión porque acaba de suceder hace prácticamente 2 horas este accidente que parece un accidente laboral. Creo que te encuentras con el alcalde de Telde. ¿Qué más nos podría contar él desde ahí? Así es, estamos aquí con el alcalde del Telde, Juan Antonio Peña. Juan Antonio, alcalde, perdón, ¿qué hipótesis se barajan de este accidente, de esta explosión? Según nos traslada la compañía, eran tareas comunes y normales de rehabilitación, de soldadura. Se desconoce qué es lo que pasó, que produjo esta explosión y el fallecimiento de esta persona de manera inmediata y el estado grave del resto de trabajadores, pero se desconocen los motivos. Alcalde, ¿se ha desalojado la zona? No se ha desalojado. Según la propia compañía, no existe un riesgo físico, estamos ante una situación segura y ahora mismo donde se trabaja es en salvar las vidas de estas personas porque están en estado grave. Por lo tanto, el trabajo en este polígono es normal y lo que sí se hace es el llamamiento a la prudencia para no trasladarse, para no generar retenciones en las vías y poder trabajar los servicios de seguridad y emergencia. ¿En qué se traduce esta recomendación? ¿No hay que acercarse aquí al polígono? Sí, es lo que hacemos el llamamiento y ahí hemos visto cómo las ambulancias han tenido que ser escoltadas por la policía local, dirección al hospital insular, por las retenciones que se han producido en esta Gran Canaria 1. Y eso es lo que tenemos que evitar, dejar las vías libres para poder dejar trabajar y sobre todo salvar las vidas, que es donde estamos ahora centrados. ¿De cuántas vidas estaríamos hablando? ¿Saben más o menos el número aproximado de heridos que podría haber? No, hay que ser muy prudente. Es cierto que hay una persona fallecida, pero hay otras tantas heridas graves. El número no se conoce, se hablan de que pueden ser 2 o 3 personas, pero incluso hay otras fuentes que dicen que puede ser mayor el número. Pero bueno, yo creo que lo importante es salvar las vidas de estas que están heridas. Vale, muchas gracias. Gracias, Naira. Pois sinceramente chamoume a atención porque non hai moito. Spanish Revolution había sacado un vídeo no que precisamente falaba que polo que sesa, petroleiras, pois habían fallado, habían explotado durante mantenementos, polo que sesa, pois foron todos casualidades, errores, ao final dependía única e exclusivamente casi o mercado global de petróleo de mirado o titular desto, como hai que ler entre titulares. Morre unha garda civil, como se non fose asesinada, vale? Como se non fose un feminicidio que levou a cabo. Morre, non morre, asesinaron, vale? É moi importante, ao final cambia moitísimo o titular. As empresas aforran casi 200 millóns de euros anuais coas horas extras que non pagan. 200 millóns de euros que lle pertencen á clase traballadora. Hai moitísimos dos beneficios que leva un empresario polo traballo que fai a súa empresa, que produce o operario, que xa non é del, que é do propio operario por producilo, e está moi desvalorizado o traballo da clase obreira, como para colmo as horas que teñen que están traballando, pois que non llas paguen. O sea, é unha forma, e ao final véndense o empresario ven a pintarse como víctima aí, pero máis víctima é a clase obreira, vale? Porque, como dicíamos, bueno, se miráramos aquí un artigo
no que falaban precisamente de como como se di, no que falaban precisamente de como pois nos pertence en parte a humanidade unha parte da IA, vale? Porque se nutre de toda a nosa información, pero é que precisamente gran parte da riqueza que acumulan pois 4 ou 5, vale? Ou ese 0,001% da poboación que acumula máis riqueza que os demais pertence a clase obreira porque se generaron eles e rouboulle a clase empresarial precisamente porque necesita, por este sistema capitalista, necesita do traballo e polo tanto acaba collendo pois acaba collendo o traballo, vale, cunhas condicións que non son xustas, e precisamente por eso esa gran parte desa riqueza non só lle pertence pois a clase obreira que lle fixo toda esa gran riqueza a esos grandes empresarios que son ahora, senón tamén, pois obviamente a explotación dos materiais no sur global, porque ao final o norte global ten as fábricas que emplean pois a millóns de empleados, pero que o sur ao final é de onde explotan os materiais, é onde saquean as terras e deixan sumidos na pobreza pois o persoal que hai aí, vale? Por tanto, todo eso lle pertence á humanidade, todos eses cartos. O que é unha falta de respeto e o que non é normal é que aínda por riba o acumulen e xeneren aínda máis pobreza, vale? Cando obviamente os cartos teñen que estar pois en constante movimento. Sobre todo, teñen que ir ás clases máis desfavorecidas, vale? No momento no que empece hai unha inyección de cartos nas clases máis desfavorecidas para que se mova, para que se gaste, para que se fagan proxectos novos, etcétera, etcétera, pois aí empezará a aflorar a riqueza nas clases máis desfavorecidas. Mentras tanto, os cartos se moven sempre xa en escalóns moito máis arriba que os da clase traballadora. O lobby millonario de Marruecos en Washington tamén apunta ao Sáhara Occidental. Actualidade saharaui mundial 2030, estudiantes Gaza, educación e solidaridade. 5 noticias publicadas no Observador Saharaui para seguir a actualidade do Sáhara Occidental. Sumar e Libre piden revisar o mundial con Marruecos. A crisis de Ceuta chega tamén o mundial de fútbol. Sumar propón revisar a organización conxunta con Marruecos e en Portugal o Partido Libre pide reevaluar a participación marroquí. Máis de 300 delegados participan no Congreso de Estudiantes Saharauis. A wilaya de El Aaiún nos campamentos de refugiados acolle o 5º Congreso de Uesario, que elixirá unha nova dirección para os próximos 4 anos. Arrasat leva a Unión Africana a defensa da educación. A Semana Grande de Donostia tendrá unha festa saharaui. Vamos a mirar os titulares destos porque hoxe é que estamos parando últimamente. Mártir polas súas lesións e a expansión da línea amarela ao norte do campamento de Al-Bureid. Onte hubo operacións esporádicas de bombardeo israelí dirixidas ás zonas meridional e norte da Franja de Gaza, mentras as forzas de ocupación moveron a línea amarela ao norte do campamento de Al-Bureid e tomaron o control de máis zonas. A ocupación comeza unha agresión a gran escala no campamento de Calandilla. Jerusalén, Al-Ayam, coas horas do amanecer donte, o campamento de Calandilla, ao norte de Jerusalén, ocupada, convertiuse nunha plaza para incursións e ataques contra cidadáns despois de que as forzas de ocupación israelíes empuxaron esforzos militares a gran escala no campamento. Un novo plan para ampliar o asentamento de Gilo profundiza a separación de Jerusalén do sur coa ribeira occidental. O prisioneiro, o Dr. Abu Safiyya, está pasando por condicións de saúde humanitarias difíciles. A Asociación de Médicos polos Dereitos Humanos presentou unha petición ao Tribunal Administrativo de Israel na que exixía que a Autoridade de Prisións de Israel estivera obligada a permitir que un médico especializado en medicina interna pola asociación ingrese á sala subterránea de Rakevit na prisión de Nizan ou a calquera outro lugar donde o Dr. Hossam Abu Safiyya este detido para realizar un examen médico independente. Esta petición se produce despois de que o Servicio de Prisión de Israel do 5 de xullo rechazara a solicitude da asociación de permitir que un médico independente visitara o doutor. Dixo tamén que sigue os informes publicados pola asociación o mes pasado de que o doutor foi sometido a malos tratos físicos graves e agresións durante a súa detención e despois de que o Servicio de Prisión se entregou á asociación o seu expediente médico oficial. Sinalou que o expediente médico mostra que, a raíz da solicitude feita polo abogado Nasser Ode, despois da súa visita ao doutor o 2 de xullo, exixindo que sexa examinado urgentemente por un médico da prisión. O doutor xa se ha sometido a un exame realizado por un médico membro do personal médico
os rexistros médicos documentan unha lesión no ollo izquierdo e a súa queixa ao personal médico das lesións na cabeza e no peito lle causou dolor nas costillas. Neste sentido, a Oficina de Información de Presos confirmou que o preso Abu Safiyya está pasando por condicións de saúde humanitarias difíciles dentro da prisión de Raqqa, despois de que foi sometido a ataques brutais repetidos que levaron a fracturas da caixa torácica. A oficina dixo que un comunicado de Abu Safiyya foi sometido, dixo nun comunicado que Abu Safiyya foi sometido o 27 de setembro a represión máis violenta dende a súa detención e describiu ese día como o máis difícil na súa vida nas cárceles, donde os prisioneiros foron severamente golpeados con palos, descargas eléctricas, balas de gas e goma, así como disparos. Añadiu que o estado de saúde do Dr. Abu Safiyya está presenciando un deterioro continuo, xa que sufre enfermedades cardíacas, presión arterial alta, dolor severo no pescozo, hernia de disco, hernia e problemas de visión, ademais de mareos continuos, aceleración nos latidos do corazón. Sinalou que a administración da prisión se contenta con proporcionar analgésicos e tratamento para a presión a pesar da gravedade da súa saúde. Sinalou que Abu Safiyya tamén había sido sometido a un ataque violento inmediatamente despois do seu traslado á prisión de Raqqa o 24/6 do 2026, donde foi golpeado con palos sin ninguna justificación, o que lle fixo romper unha das súas costillas antes de que os ataques contra el continuara repetidamente. Pasou 21 días en régimen de aislamento en medio de duras condicións que aumentaron o seu sufrimento. Subrayou que o continuo ataque contra o Dr. Abu Safiyya, a pesar da súa condición crítica de saúde, constitúe un crime completo e unha violación flagrante das leis e convención internacional. Pois isto é o que lle pasa os palestinos, vale? Cando están nas cárceles israelíes. E o que non se sabrá, vale? Pero palizas, podemos ver nos ollos, romperlle a caixa torácica, etc. Non é unha broma, vale? Ao final isto son unhas condicións que o pensamos mentras nos estamos tan tranquilos igual, non sei, pero disfrutando de calquer cousa, pois hai que pensar que hai persoas que están pasando por unhas condicións que non son. Pero os corpos de 112 mártires da familia Abu Saria de Al-Hassina foron enterrados na cidade de Gaza o martes, despois de que foi recuperado dos escombros das casas da familia, que foron bombardeadas polas forzas de ocupación durante a guerra de exterminio en curso na Franja de Gaza. Os corpos dos mártires, que incluían nenos, mulleres, homes e ancianos cubertos de bandeiras palestinas, se alinearon entre as casas e edificios destruídos do barrio de Al-Sabra antes de que a procesión fúnebre se dispusese no cementerio de Sheikh Saban no centro da cidade, nunha escena eclipsada por sentimentos de tristeza, mentras os nenos dispersaban rosas nos sudarios nos pais que despedían dos seus. Youssef Abu Saria dixo que as forzas de ocupación han matado 308 membros da familia dende o comezo da guerra de exterminio, sinalando que os corpos que foron enterrados hoxe pertencen a bebés, nais, pais, xóvenes e ancianos, enfatizando que os cohetes israelíes non excluíron a ninguén. Isto é o que mirábamos no vídeo, vale? Aquí din que foi o martes, pero eu a verdade é que non o mirei onte cando fixemos as noticias, vale? Que últimamente tamén estamos pasando por esta sección leendo só os principais titulares, e non en todos son así, vale? Os medios de comunicación estatales piden ao Comité Nacional que inicie as súas tarefas para facer frente ao desastre, vale? Pois nada, mañán nos detemos máis, vale? Israel intensifica os seus ataques a Gaza e presiona para acelerar o desarme de Hamas. O exército mata por lo menos a 33 gazatíes en 3 días. Netanyahu busca antepor a entrega das armas da milicia a calquer repliegue militar na França. Non representa ningún perigo, vale? Simplemente é unha excusa para seguir atacando. Realmente non lle importa absolutamente nada. É mellor para él porque vai quedar sin excusa, vale? El único que quere é seguir exercendo violencia. No momento no que se depoñan todas as armas, pois o que vai pasar é que el vai seguir conquistando eso. Non vai haber ninguén que o pare. O xefe do exército israelí promete manter a presión. A esquerda de España e Portugal pide apartar a Marrocos do Mundial. O México demanda ao Departamento de Xustiza dos Estados Unidos por impedir a investigación de Epstein. Pois eso xa non só cousa do Departamento de Xustiza, senón de Donald Trump, que está presionando por detrás porque non lle interesa. Ao final hai que ter en conta que aí están os máis poderosos metidos. E de feito, mirábamos un vídeo de Spanish Revolution onde se fala de que Epstein pertencía ao Departamento Secreto dos Estados de Israel precisamente para ter pois a cúpula que máis cartos ten de Estados Unidos sometida, vale?
con todos os segredos que non poden sair. Os demócratas de Michigan enfatizan a unidade antes da carreira da mitad de período contra o republicano Mike Rogers. Abdul El Sayed gana as primarias do Senado de Michigan nunha gran victoria polo ala progresista dos demócratas. O congresista de Carolina do Norte Edwards renuncia a candidatura á reelección despois de que o comité encontre unha conducta inapropiada. A represión migratoria de Trump ha detido a máis de 50 cónxuxes e pais militares. A administración do presidente Trump ha detido a decenas de pais e cónxuxes de tropas estadounidenses en servicio activo mentre retira as proteccións de inmigración para que as familias militares continúen a súa senda de deportación masiva. Según unha investigación da Associated Press, máis de 50 pais e cónxuxes de membros do servicio activo han sido detidos dende que Trump asumiu o cargo por un segundo mandato e polo menos 6 han sido deportados e un autodeportado encontrou a AP en que o goberno non rastrea. Polo menos 8 familiares, eso estará mal traducido, polo menos 8 familiares inmediatos dos membros dos servicios de Estados Unidos permanecen baixo custodia federal de inmigración. Bueno, pois ao final é eso, vale? El vai contra os inmigrantes, pero que os inmigrantes teñen vidas aí dentro. E moitos deles pois están dando a súa vida en fin, que todo o que fai este home é unha vergonha. Científicos consideran que un cohete SpaceX estrellou contra a Luna. Os científicos din que están seguros de que un cohete SpaceX se ha estrellado contra a Luna como se predixo. O accidente de 5.400 millas por hora aínda non se ha confirmado oficialmente, pero os expertos en seguimento espacial din que é inevitable que o segmento de cohetes sobrante haya arado na Luna o mércores despois de desviarse do curso durante o ano pasado. Vale, eu mirei esta noticia, vale, pero que din é que non hai informes oficiais sobre todo isto, vale? Tanto a NASA como os demais que obviamente teñen pois uns telescopios moitísimo mellores, pois non dixeron absolutamente nada, mentras que os profesionais que estaban apuntando cos seus telescopios a Luna non miraron absolutamente nada tampouco, vale? Por lo tanto, os medios oficiais como poden ser a NASA ou SpaceX ou todos estes, pois manteñen silencio, vale? Por lo tanto, se está esperando pois unha resposta. Despois da Ola Nacional de Victorias, os progresistas se enfrentan a maior proba hasta ahora. As primarias de Michigan, os candidatos máis progresistas gañaron, estendendo o seu movimento o cinturón de óxido, establecendo unha proba importante en Nova. As primarias de Michigan mostran que o establishment demócrata ha perdido o seu control. Bueno, pois hasta aquí, vale, hasta aquí as mañán máis, vale? Esperemos pois que non sexa un día como hoxe, no que nos encontramos con 2 feminicidios, vale? E nada, mañán seguimos, vale? Que pasedes unha boa noite.